Moi ben, pois bo día. Moitísimas gracias ao clúster, por suposto, a José Ramón Franco, a Oriol, por invitar a Xunta de Galicia. En primeiro lugar, é un placer que esta sexa xa a edición número 11 destas xornadas. Creo que este é un evento sectorial de referencia en Galicia. Como dicía José Ramón, se trata de debater sobre o presente e o futuro do sector eólico. E creo que isto é o que nos une os que estamos hoxe aquí, falar do futuro do sector eólico en Galicia e sumar as maiores aportacións posibles, porque creo que o futuro do sector pasa, sen dúbida algunha, polo diálogo e polo consenso entre o público e o privado. Creo que o Goberno da Xunta o temos claro e así o levamos facendo anos e así vai continuar sendo. E por esa razón, pois creo que a historia do eólico en Galicia podemos dicir que é unha historia de éxito ata o momento, dende o ano 1987, que en Estaca de Bares desenvolvíamos, gracias á colaboración, efectivamente, entre a Administración e o sector, ese primer eólico, ese primer parque. Temos contribuído a crear unha industria sólida e que creo que é a matriz enerxética da rexión. É sólida porque a xeración eólica en Galicia, e creo que é importante poñer as cifras sobre a mesa, porque ás veces falamos ou se fala sen datos ou desde a subxetividade. É importante falar de que 923 millóns de euros do PIB galego proceden da eólica, é dicir, un 1,6%, que a isto contribúen os 188 parques en funcionamento que están agora mesmo producindo 4.000 megavatios. Galicia no ano 2023 incrementou a súa produción renovable nun 24%. Isto supón o 75% do mix regional. E a eólica é a tecnoloxía con máis gigavatios aportados á estrutura de xeración da rexión. Isto nos converte na terceira comunidade autónoma con maior xeración eléctrica a partir da forza do vento. E aínda con todo isto, isto tamén é importante recalcalo, temos unha dependencia enerxética de máis dun 66%. Polo tanto, este valor todavía segue moi alto, isto hai que dicilo, e temos un gran potencial de crecemento, unha localización xeográfica privilexiada, uns recursos que poden cambiar o rumbo do noso futuro enerxético e do noso futuro industrial e como territorio. E por esa razón o Goberno creemos que temos unha oportunidade que non podemos desaproveitar, e máis que unha oportunidade, para nós é unha obriga tomar parte decidida no aproveitamento dos nosos recursos e tomar, polo tanto, parte decidida na transición das enerxías fósiles ás enerxías renovables. Para isto, a mí me gustaría resaltar o que estamos facendo por parte do Goberno e que creo que ao final é o camiño, tendo en conta que existen dificultades, somos todos conscientes, as acabas o presidente de poñer sobre a mesa, pero penso que nos temos que seguir firmes nun camiño que ten que pasar por un desenvolvemento eólico que garanta, como sempre temos feito, o respeto co medio ambiente. Temos que facer un desenvolvemento e un aproveitamento dos recursos naturales que repercuta os beneficios no territorio. Isto supón que repercuta os beneficios na nosa industria e os nosos cidadáns. E temos que dar certezas á cidadanía, por suposto, e dar certezas aos investidores. Temos a oportunidade enorme que non teñen outras comunidades autónomas ou outros territorios, dende logo dentro da Unión Europea, de convertirnos nun centro de excelencia da tecnoloxía eólica, da eólica terrestre, por suposto, e tamén da eólica mariña. Desenvolvendo novas solucións, optimizando as existentes, falaba o presidente do necesario desenvolvemento ou incremento operativo do sector dentro da comunidade. E por iso non podemos ter paralizado o sector polas inmensas oportunidades que están detrás deste desenvolvemento. E, como dicía, ese desenvolvemento ten que partir sempre do binomio enerxía-industria. A competitividade da nosa industria vai depender en gran medida do desenvolvemento de enerxía renovable que seamos capaces de
levar a cabo en Galicia nos vindeiros anos. O estamos vendo xa con moitas empresas, con multinacionais como Alcoa, que dependen de grandes consumos enerxéticos e competimos con todo o mundo con distintas localizacións nunha enerxía competitiva en canto ao seu precio. Temos que impulsar, en segundo lugar, como dicía, un modelo eólico que sexa absolutamente compatible co medio ambiente e tamén un modelo eólico que este adecuadamente planificado e ordenado no territorio. Aí va a estar o goberno galego. Temos que planificar adecuadamente as infraestructuras dentro do noso territorio, garantindo, polo tanto, que este modelo, como digo, sexa compatible medioambientalmente, non quepa ningunha dúbida de isto. E o modelo eólico que desenvolvamos ten que repercutir os beneficios aos cidadáns. Esta é a única maneira de que o desenvolvemento das enerxías renovables sexa pacífico, que sexamos realmente autosuficientes para Galicia ou incrementemos, porque totalmente non o vamos a ser, ese autoabastecimiento enerxético na comunidade. E para iso, pois tamén estamos traballando, como saben, coa Lei de Promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan recursos naturais en Galicia. Entrou xa no Parlamento o 20 de maio para a súa tramitación esta legislación. Puximos en marcha un instrumento que é a Sociedade de Recursos de Galicia, da que somos socios a propia Administración Autonómica xunto con outra serie de socios privados, precisamente para facilitar que se repercutan esos beneficios dos proxectos na cidadanía e nas industrias. En definitiva, o que se trata é que sexamos capaces de conseguir un trinomio entre a enerxía, a industria e a sociedade, compatibilizándolo dentro do territorio, planificándolo adecuadamente dentro do territorio. E para isto, pois, remato como empecé. É necesario a colaboración activa que mantemos. Nós non imos ser capaces de facer esa planificación, nós non imos ser capaces de ordear adecuadamente, trasladar adecuadamente estes beneficios do aproveitamento eólico á industria e aos cidadáns se o sector eólico non participa. Polo tanto, creo que é importantísimo contar, en primeiro lugar, co voso apoio. É importantísimo ter organizado unha cadea de valor na comunidade. Felicito a Cruelgal porque é moito máis sinxelo para as administracións falar con quen representa toda a cadea de valor do sector. E creo que xornadas como esta abren camiño para definir a folla de ruta, tamén para dicir moitas cousas en alto, debatir, porque non sempre se está de acordo, pero achegar posturas e coñecer o que pensa cada un dos integrantes desa cadea. E, dende logo, o que o Goberno temos clarísimo é que se queremos avanzar económicamente, atraer industrias, ser autosuficientes, temos que tender a reducir ou a producir máis electricidade reducindo a importación doutro tipo de enerxías. Isto é o que nos une, penso, como dicía antes, isto é o que temos que ter na mente para seguir traballando. O Goberno galego vai ir sempre da man do sector. Cremos que defendendo o sector e traballando con vos, con ese diálogo e ese entendemento, é a única maneira de concebir e de crear esa Galicia de futuro. Así que, de novo, a man tendida por parte do Goberno e, por suposto, da Consellería de Economía e Industria. Moitísimas gracias pola invitación e a oportunidade de poder falar hoxe convosco. Noraboa anticipada, porque estou segura de que haberá unhas excelentes ponencias. Noraboa tamén a Cruelgal por ser xa esta edición número 11, que xa son moitas. Gracias.